Ola a todos, chámome Miguel de Cervantes. Nacín en Alcalá de Henares no 1547. Con só 22 anos decidín facerme soldado e participei na batalla de Lepanto. Alí quedei ferido, por iso coñéceseme como Manco de Lepanto. Como vedes, a miña vestimenta non é como a que levades vós hoxe en día. Imos explicarvos algunhas pezas. Gorguera, cuello ríxido que se levaba no século XVI e XVII, principalmente os nobles. Outro nome era lechuguilla, e logo están as puñetas ou puños de encaixe. Outra parte era a capa, pantalóns axustados e medias. Despois, a pluma onde se escribía sobre papel ou pergamino. A miña obra mestra foi Don Quixote da Mancha. Cervantes morre o 22 de abril do 1616 e por iso pero que o 23 de abril de cada ano se celebra o Día do Libro. Nós imos falarvos un pouco da súa obra, Don Quijote de la Mancha. Vamos presentarvos dunha forma especial os seus personaxes. Houbo na Mancha un fidalgo ao que se lle escapou o galgo. Don Quixote se chamaba, a caza lle encantaba. Pobre Don Quixote! Vouvos contar a vida dun tal Alonso Quixano, que viviu sin moita gloria, fai 400 anos. Vouvos contar a vida do amigo Sancho Panza, que aguanta a Don Quixote mentras a súa paciencia alcanza. Vouvos contar a historia do cabalo Rocinante, que leva a Don Quijote sempre que pode por diante. Temos máis personaxes na exposición. Se queredes velos, están ali. Agora vaivos presentar a Ainara e Diego un pequeno resumo. Primeira parte, narra as aventuras de Don Quixote nas dúas primeiras saídas da aldea na que vive. De Don Quixote elixe o seu propio nome e outro para o seu cabalo Rocinante. Elixe a Sancho como o seu escudeiro e a súa dama co nome de Dulcinea do Toboso. Segunda parte. Relata novas e disparatadas aventuras na súa terceira saída da aldea. Nesta segunda parte móstrase máis realista. Xa non se engana a si mesmo, senón que sufre por engano de outras persoas. A remate da novela, Don Quixote volve á súa aldea enferma e recupera a razón antes de morrer. Para rematar, imos contarvos unha escena que a nós gustanos moito e queremos que vos enganche para ler, aunque seguro que moitos xa o lesteis. A aventura dos muiños. Nesto que descubriron 30 ou 40 muiños de vento, o Don Quixote dille ao seu amo: Amigo Sancho, ves ali eses desaforados gigantes? Pois a todos lles vou quitar a vida. Que gigantes? Aqueles que ves ali. Brazos longos, case 2 leguas. Mire, amo, aqueles non son gigantes, son muiños de vento, e aquelo que parecen brazos son aspas que fan xirar a roda do muiño. Iso parece a ti. Son gigantes. E se tes medo, quita. ¡Cobardes! ¡Cobardes! ¡Viles criaturas! Nós fixemos traballos cos muiños de Don Quijote. Aquí podes ver algunha mostra. Os muiños de Don Quixote teñen nomes como Clavileño, Espartero, Chispas, Mambrino, Vistalegre, etc. As súas partes son: planta baixa, almacénase a fariña e os graos; na planta media, os utensilios e a ferramenta; e na terceira planta iba aloxada toda a maquinaria. Para rematar, temos algunhas mostras de traballo que fixemos. Cómics, entrevistas, manualidades. Agora, imos vos despedir cunha antiga canción da serie de Don Quixote. Sancho Quijote, Quijote
Sancho el escudero, bonachón y gordinflón, pisa firme el suelo que dirige a su señor. Quijote es totalmente fantasía y caballero del honor. Sancho, Quijote, Quijote, Sancho, Sancho, Quijote, Quijote, Sancho. Los molinos son gigantes que hay que derrotar. Rocinante es el mejor corcel y Sancho se arroja